moitas grazas a ambos os dous. Agora, se hai algunha pregunta que queirades facer, pois tendes aí xa oportunidade. Algunha cuestión? Sí. Non, el aquí primeiro, sí. Como se pode arranchar con esa mentalidade tan extendida, non só no eido rural, sino no urbano, de esa figura majestática, non sei xa que adxetivo poñer a estilo médico, esa sensación de sabidume tan extendida que o paciente cabe. Então, a mí parece que a única reflexión, a única esperanza que se pode ter para que eso vaya desaparecendo, pois é precisamente a incorporación de novas xeracións. Os médicos xoves ides que vayades disciplindo un pouco todas as académicas. Esa é unha reflexión de tipo sociolóxico. Despois, para facer un pouco de pregunta, un cacho de pregunta. Pensastes en facer alguna comparanza, algún estudio comparado con alguna outra comunidade? Por exemplo, casos semellantes que poidan acontecer no País Vasco. No País Vasco hai moita poboación rural, non? Pero estou pensando que hai un problema aquí en Galicia, que hai moito médico que non é galego. Sobre todo a xente máis maior. E claro, eu estou pensando no caso meu concreto. Teño un médico que é castelán falante, que é unha persoa maior, e o que menos se me ocurriría sería de decir que fala en galego, o tamén con a forza. Dada a súa mentalidade tamén. É que non lle tes que dicir ti, está na normativa. Xa, pero o problema é que practicar. Entón, quería practicar, eso, se mellor sería interesante que fixera unha comparanza con alguna outra comunidade para ver como, de alguma maneira, ese proceso sociológico se verifica. Unha pequena reflexión. Gracias. Sí, moi interesante. Sí, isto está un pouco máis alto, pero a verdade que non... Vale. É unha cuestión interesante a que estás formulando. Ata agora non nos temos planteado esa opción, pero sería bastante interesante para, efectivamente, comparar os usos lingüísticos nos diferentes territorios multilingües do Estado. Probablemente todos temos na cabeza que un se iría perdendo nesta comparación. E tristemente, efectivamente, porque a distancia entre galego e castelán non é tan insalvable como a do éuscaro e o castelán. En canto á primeira pregunta que facías sobre o cambio da figura majestática do médico omnipotente privilexiado, está claro que cunhas ferramentas deseñadas cun poder favorable, un goberno favorable aos intereses do noso idioma sería moito máis fácil. Pero a propia acción de xente concienciada ás veces fai moito. Unha das cousas que máis me ten gustado da miña experiencia diaria é estar presente en consultas con médicos que falan castelán persistentemente, con pacientes que falan habitualmente galego porque se lles nota a dificultade que están tendo en expresarse en castelán, que mellor comezan expresándose na súa lingua, progresivamente vas vendo o cambio a cara a lingua do médico, vas vendo un proceso que eu considero agresivo. Pero ás veces basta cun chip, basta con que un diga algo, unha palabra, unha frase na lingua dese paciente para que vaya outra vez retomando esa confianza. Iso teño visto eu moitas veces na miña propia experiencia. Non sei se... De feito, os dous percibimos que o mero feito de facer as enquisas foi revolucionario. O sea, houve moitos compañeros residentes que nos dixeron sí, pois o do cambio, se o paciente fala en galego, pois estaría ben. O sea, simplemente iso foi concienciador. Entón, por eso estamos bastante satisfeitos co traballo. Hola, boas tardes. Parabéns polo traballo. Eu quería preguntarvos unha cousa. Tendo en conta que o sistema sanitario é un contorno moi especial, no que, a diferencia de outras administracións, o usuario, neste caso, ten moito menos poder.
Por exemplo, todo o exemplo que puñedes da documentación, noutras circunstancias, o usuario podría se queixar. Podría dicir, bueno, pues, dame un formulario ben escrito ou dame un formulario en galego. Nunha situación como a situación hospitalaria, vai ser moi difícil que un paciente se queixe porque se vai supoñer pois, o atraso de probas, o atraso de consultas. Entón, partindo da base de que aí é moito máis difícil pedir a reclamación activa do usuario, eu que vos quería preguntar é en que medida funciona a queixa interna. Quero dicir, se vos como médicos vos queixades, pois non sei, a xerencia de Vigo ou que sexa de, por Dios, como están estes documentos ou que sexa, en que medida son receptivos, pasan, non fan, e senón en que medida a organización horizontal, os poucos polos que se ve médicos con sensibilidade cara a esta lingua, pensades que poden conseguir algo ou por esa vía non hai nada que facer. Porque, a opinión persoal, partindo da base de que de arriba a abaixo non vai vir a solución. E de baixo a arriba tamén é complicado polas características particulares nas que se enfrenta o paciente á estrutura médica, como non sexa unha queixa interna, vexo poucas vías para abordar o problema. Unha vez diagnosticado, como o abordamos? Son moitos factores. O paciente non ten asumido que ten dereito a ser atendido en galego. Esa conciencia non existe, polo menos na miña experiencia, así que nunca o vai a reclamar. Despois, que de arriba a baixo, bueno, digo sí, pero non. Nós temos un xerente que é moi polémico por outras cousas, pero que a verdade é moi defensor da lingua. E, por exemplo, eu de todos os servicios nos que rotei, o único no que a lingua galega era predominante era no servicio de medicina interna, precisamente porque o xefe de servicio de medicina interna fala galego habitualmente. Eso sí, hai compañeiros nosos que decían, pero tú hablas gallego con el jefe de servicio. Rollo, como falas nesa lingua o xefe de servicio dun área médica do Cunqueiro? Bueno. Podo dar fe de que ainda se considera algo medieval a nivel interno. Nós non nos queixamos, polo menos eu, porque traballamos nunha estrutura estrictamente xerárquica na que somos o último mono, o sea, por debaixo de celadores. Os médicos residentes somos mano de obra barata. Se fala de outra etiqueta, pero somos mano de obra barata. Fin, o sea, non podemos queixarnos de nada. E con respecto ao que dicías, que comentabas de organización entre médicos horizontal en o uso da lingua, é certo que nós somos uns recén aterrizados neste sistema, pero a día de hoxe penso que iso está moi embrionario, non hai moito tecido que reivindique ese traballo. Vale, esta derradeira pregunta e a Manolo. A derradeira xa. Hola, bueno, parabéns pola exposición. Eu síntome plenamente identificado. Eu tamén son médico de familia, tamén traballo en Vigo e a xente tamén me pregunta de onde eres, non? Porque falo en galego na consulta, eu xa lle aclaro que eu son de Castrelos, por iso falo en galego, que é unha parroquia de Vigo que de onde son. Sobre o tema de que poder facer, que a pregunta feito o diagnóstico, cal será o tratamento que podemos aplicar, non? Eu creo que é unha violación dos dereitos do paciente e que é unha mala práctica clínica. Moitas veces a entrevista clínica, que é algo máis que unha relación técnica, ainda que é unha parte técnica e outra parte que é a parte humana e a transmisión do que sinto o paciente, pero tamén do que sinto o médico sobre o que lle conto o paciente, e aí onde se establece a relación médico-paciente, non utilizar a lingua que utiliza o paciente é unha perda de calidade na práctica clínica. Entón, eu creo que de eso temos que convencer a moitas das nosas compañeras e compañeiros, de que se perdese calidade, estamos perdendo a capacidade de interactuar e moitas veces de diagnosticar o que realmente lle pasa ao paciente e non o que traducimos do que nos conta cando el tamén o traduce, non? Entón, primeiro, convencer aos propios profesionais de que o galego é útil, non é un atranco, como moitas veces nos expoñen. O uso do galego na escrita é anecdótico, realmente. Eu, cando ves un informe de un especialista do hospital que nos devolve unha consulta e ven en galego, xa vou a ver correndo a ver quen é, porque é que realmente é excepcional. É triste, pero é así. Un informe de rayos en galego, choraríamos. Claro, claro. E o xefe de servicio é San Bieito, por lo tanto, quero dicir, unha persona que podería ter unha certa influencia sobre eso, pero non é. Podemos facer esa cousa sobre os profesionais, convencelos de que o galego aporta calidade. E, ademais, porque o contrario,
é unha violación dos dereitos dos pacientes. E diso tamén teremos que convencer os pacientes. Temos que decir que, ademais, hai unha posición máis agresiva ás veces dos castelánfalantes. Eu, que fago a historia clínica en galego e que remito toda a información en galego, teño recibido algunha contestación de algún profesional que me di que ya teño que facer en español. E teño recibido, eu fago tamén a consulta toda en galego, traballo ao lado do Pintor Colmeiro, no Centro de Saúde de Nicolás Peña, que é un entorno urbano, que hai a maioría da xente fala en castelán falante, e eu falo con todo o mundo en galego, incluso teño unha poboación de pacientes de origen chinés e falo cos pacientes de origen chinés sin ningún problema, incluso teño algún paciente de origen chinés que fala galego, porque cando veu para aquí foi para Ribeira e pensou que aprendía español e estaba aprendendo galego e o paciente fala galego. Por lo tanto, a casuística é moi variable, pero agora atopamos pacientes que exixen que lle fales en castelán. E, o sea, sin embargo, non atopamos pacientes que exixan que lle falemos en galego. Entón, temos tamén que convencer os pacientes de que esa parte é unha parte do dereito tamén, que non aparece na relación dos dereitos que ten o Sergas posto dos pacientes. Eu creo que somos 32.000 traballadores do Sergas en todo o país. Somos un potencial de normalización lingüística espectacular. Primeiro, temos que creernos que é útil e, segundo, temos que creernos que é posible. Eu creo que sí, que é útil, por suposto, e que é posible, se traballamos cos profesionais en primeiro lugar, eu creo que tamén. Moi ben, pois con isto xa rematamos esta intervención sobre o mundo da sanidade e a lingua e damos paso á seguinte xa a continuación. Graciñas.